La Junta de Galicia ha actuado hasta el momento en 200 hectáreas de monte para recuperarlos. Asimismo, se ha actuado sobre otros 7.000 metros lineales a través de acciones como la instalación de barreras y la reparación de cunetas. A la hora de recuperar os espacios quemados é es importante a selección de especies, por eso esta mañana la titular de Medio Rural visitaba los viveros de Traxa en Maceda. É fundamental seguir apostando por viveiros como este, donde, aparte da reproducción da planta, faise moitísima investigación e, ao final, é o produto que imos ter pues, nos nosos montes. Eh, Apostamos polas variedades, polas variedades autótonas, eh apostamos eh polas eh caducifolias e e aquí temos todo un traballo eh que un traballo ao longo de moitos anos eh para que todos poidamos disfrutar del como son os castiñeiros.